Choco, pois líder sorprendente, pero igual vendo como se está desenrolando a competición, pois menos. Xa o ano pasado estivera na parte alta da clasificación. Sí, estamos a ver o acontecido nese partido ante o Barbadas, que terminou con ese 1-0, aínda que puido haber máis goles. De entrada, o Choco errou este penalti por medio de Muiña no minuto 17 do segundo tempo, un segundo tempo no que hubo varias oportunidades para os dous equipos. Vemos aí ese golazo espectacular que significou o triunfo para o Choco. Gran disparo, de Molinos. Sensacional. Un deses goles que hai que apuntar para despois discutir sobre cal é mellor ou non. Bueno, pois neste caso de Molinos. Dicía eu esas xogadas do primeiro tempo, agora estamos por segunda metade. Con esa ocasión que tivo Silva, despois aparece Rubén Arce, no caso do Barbadas, para con ese disparo estar a piques de empatar para o seu equipo. E finalmente, incluso Choco puido aumentar a vantaxe con esta acción na que Aitor Gómez vai ter esta última ocasión increíble e non houvese máis goles. Miramos que nesta xornada chegaban primeiro contra segundo. Sí. E que finalmente terminou con ese solitario tanto que víamos de Molinos para 1-0 a prol do Choco.